Vide connosco apañar cogumelos. Para isto, debe comezar por atoparse unha boa guía, como a miña amiga Bea, que saiba o que buscar e onde facelo. Así, por exemplo, nun piñeiral como este, serán frecuentes os níscaros, de cor alaranxada no sombreiro e no pé, e que tornan a verde polo contacto co aire. Non deben confundirse estes co falso níscaro, visiblemente máis claro e que zumega leite. O abrigo dos castiñeiros será frecuente dar con cogumelos do xénero Boletus, un pé prominente e un sombreiro pardo sen filamentos na súa parte inferior. Dentro do seu xénero, os máis coñecidos son os Boletus edulis. Por último, non podíamos rematar a nosa recolleita sen apañar uns choupíns, recoñecibles polo seu pé fibroso e baleiro cun anel e polo seu sombreiro acampanado con escamas marróns e filamento.